Nós imos presentar o obxectivo número 16, a paz. Necesitamos institucións públicas eficaces e inclusivas que poidan proporcionar educación, asistencia sanitaria de calidade e protección do medio ambiente. Para lograr a paz, a xustiza e a inclusión, é importante que os gobernos e a sociedade civil e as comunidades traballen xuntas. Incluso a democracia máis as consolidades do mundo se enfrentan enormes dificultades na loita contra a corrupción, a delincuencia e as violacións aos dereitos humanos nos seus propios países. A falta de acceso á xustiza implica que os conflictos queden sen resolver e que as persoas non poidan obter nin protección nin reparación. Promover a inclusión e o respecto hacia as persoas de diferentes procedencias, orixen étnico, religión, xénero, orientación sexual ou opinión. Imos falar sobre o Obxectivo de Desenvolvemento Sostible número 3, saúde e benestar. Actualmente, o mundo enfréntase a unha crise sanitaria mundial, a COVID-19. Antes da pandemia, alcanzáronse grandes avances á hora da mellora da saúde de millóns de persoas. Conseguíronse aumentar a esperanza de vida e reducir algunhas das causas de morte máis comúns. Poderíanse conseguir avances significativos á hora de axudar a salvar as vidas de millóns de persoas. O acceso á saúde e benestar é un dereito humano. Isto é a razón pola que a Axenda de Desenvolvemento Sostible ofrece unha nova oportunidade de garantizar a todas as persoas, non só as de maior poder, que teñan acceso a asistencia sanitaria. Fixéronse grandes progresos en ámbitos como a saúde materno-infantil, así como a loita contra o VIH, SIDA, a malaria e outras enfermidades. Que podo facer para axudar? Todos podemos comezar por protexer a nosa propia saúde, a do noso entorno e vacunar aos nosos fillos. Podemos concienciar a nosa comunidade sobre o dereito de todas as persoas a acceder a uns servicios de calidade. Hoxe imos falar de auga limpia e saneamento. Por que é importante? Casi 2.000 millóns de persoas de todo o mundo utilizan unha fonte de auga potable pero contaminada por restos fecais. A escasez de auga afecta máis do 40% da población mundial e esa porcentaxe podría aumentar. Que efectos produce contaminación? Nenos menores de 5 anos, máis do 800 nenos morren cada día por enfermedades diarreicas asociadas á falta da higiene. Canto costaría non corrixir o problema? O costo sería enorme, tanto para as persoas como para a economía. Máis de 2 millóns de persoas morren cada ano por enfermedades diarreicas en todo o mundo. A falta de higiene e o auga insalubre son responsables de casi o 90% desas mortes e afectan principalmente aos nenos. Sen mellores infraestructuras e sen unha
a xestión máis eficaz, millóns de persoas seguirán morrendo cada ano e se seguirá perdendo. Que podemos facer? As organizacións da sociedade civil deben exixir que os gobernos rindan contas. Hoxe imos falarvos do obxectivo 10, a redución das desigualdades. Cal é o obxectivo neste caso? Reducir as desigualdades nos países entre eles. Por que? As desigualdades basadas nos ingresos, o xénero, a idade, a discapacidade, a orientación sexual, a raza, a clase, o origen étnico, a religión e a oportunidade seguen persistindo en todo o mundo dentro dos países e entre eles. As desigualdades amenazan o desarrollo social e económico a largo plazo, afectan a reducción da pobreza. Isto, a súa vez, pode alimentar a delincuencia, as enfermidades e a degradación do medio ambiente. Podemos lograr o desenvolvemento sostible e facer do planeta un mundo mellor para todos e todas se hai xente ás que se priva de oportunidades, de servizos e da posibilidade dunha vida mellor. Por que debo preocuparme pola desigualdade se eu non sufro ningún tipo de discriminación? Incluso nos países máis ricos segue habendo comunidades que viven na miseria. As democracias máis antiguas seguen enfrentándose ao racismo, a homofobia, a transfobia, así como a intolerancia religiosa. Un recente informe da UNICEF observou en diversos países de ingresos altos unha crecente desigualdade entre os nenos e nenas. Que podemos facer? A redución da desigualdade exixe un cambio transformador. É preciso redoblar os esforzos para erradicar a pobreza extrema e a fame e inverter máis na saúde, educación, protección social e traballo decente, especialmente a favor dos xoves, os migrantes e outras comunidades vulnerables. Presentar o obxectivo 13, acción polo clima. Facendo frente ao cambio climático, poderemos construir un mundo sostible para todos. O cambio climático afecta a todas as persoas, especialmente aos pobres e vulnerables, así como aos grupos marxinados. Se non se controla o cambio climático, anularan moitos dos avances acadados nos últimos anos. Na materia de desenvolvemento, tamén pode agravar, como xa estamos vendo, ameazas actuales como a escasez dos alimentos e de auga, o que pode provocar. As empresas están aportando solucións climáticas mediante a innovación e as inversións a longo plazo e en eficiencia enérxica e no desenvolvemento coas baixas emisións de carbono. E tamén poderían colaborar sumándose a iniciativa das Nacións Unidas chamada Coidar o Clima. Hoxe vamos a presentar o número 5, a igualdade de xénero. Pero por que debería importarme a igualdade de xénero? Independentemente do país que vivamos, a igualdade de xénero é un dereito humano fundamental. Invertir en programas de educación para beneficios. Como afecta a desigualdade de xénero ás mulleres? Educación se traduce en falta de capacitación e por tanto, de oportunidades para acceder ao mercado de traballo.
Hai outros problemas relacionados con o xénero? Se o 35% das mulleres de todo o mundo sufriu violencia. Que podemos facer para solucionar estas cuestións? Se és unha nena, motivar as túas compañeiras da clase para que fagan o mesmo e loitar polo teu dereito e acceder a servizos de saúde. Se eres unha muller, podes loitar contra os prejuicios e asociacións implícitas que poden construir obstáculos non pretendendo a miúdo invisible para a igualdade de oportunidades. Se eres un home ou un neno, podes traballar con elas para alcanzar este obxectivo. Vou falar do obxectivo 4, unha educación de calidade. Por que é importante? Cando as persoas poden acceder a unha educación de calidade, poden escapar do ciclo da pobreza. A educación é tamén fundamental para fomentar a tolerancia entre as persoas e contribuye a crear sociedades máis pacíficas. A educación reduce a desigualdade. Moitos dos nenos non poden ir ao colexio e as nenas os teñen máis difícil. Que podemos facer? 1. Podemos pedir ao goberno que den prioridade á educación. 2. Podemos presionar ao goberno para que asuma un firme compromiso de proporcionar escolas gratuitas. Ola, hoxe vou a presentar o número 11 dos obxectivos sostibles, cidades e comunidades sostibles. Que as cidades sexan inclusivas, seguras, resilientes e sostibles. A mitad da humanidade, esos son uns 3.500 milles de persoas, viven actualmente en cidades. As solucións de algúns dos principais problemas deben encontrarse na vida actual. Os niveis de consumo de enerxía e de contaminación nas zonas urbanas tamén son preocupantes. Moitas cidades son máis vulnerables ao cambio climático e aos desastres naturais. A desigualdade pode provocar disturbios, a contaminación deteriora a saúde de todos e todas. E os desastres naturais poden alertar o estilo de vida xeneral. Aparecen barrios marxinales, tráfico e gases. Ao escoller actuar dun xeito sostible, decidimos construir cidades para que todos os cidadanos gocen dunha digna calidade de vida. Que podo facer eu? Tomar nota do que funciona e o que non. Grazas. Hoxe imos falarvos do obxectivo 2, fame cero. Poñer fin á fame e lograr a seguridade alimentaria e a mellora e promover a agricultura sostible. A fame e a mala nutrición fan que as persoas sexan menos productivas e máis propensas a sufrir enfermidades. Hai casi 800 millóns de persoas que padecen fame en todo o mundo, a gran maioría nos países en desenvolvemento. Un mundo con fame cero pode influir positivamente na nosa economía, así como a saúde, a educación, a igualdade e o desenvolvemento social xerais. Ademais, como a fame frena o progreso humano, non podremos lograr os outros obxectivos de desenvolvemento sostibles, como a educación, a saúde e a igualdade de xénero. Apoiando aos agricultores, aos mercados sociais e tomando decisións sostibles. Vamos a presentar o obxectivo 7, enerxía sostible.
Obxectivo: garantizar o acceso á enerxía asequible, fiable, sostible e moderna para todos. Porque un sistema ben establecido apoia todos os sectores, dende as empresas, a medicina, e a educación, a agricultura, as infraestructuras, comunicacións e alta tecnoloxía. E a inversa, falta de acceso ao suministro de enerxía e a sistemas de transformación é un obstáculo para o desenvolvemento humano e económico. Eu teño acceso á electricidade, por que debería importarme? Durante moitos decenas de anos, os combustibles fósiles foron as principais fontes de enerxía contaminante, como o carbono, o petróleo e o gas, pero a queima de combustibles fósiles con alto contido de carbón produce grandes cantidades de gases de efecto invernadoiro que contribuyen ao cambio climático e ten efectos perxudiciais para o cambio climático e o benestar da población. Isto afecta a todos e non só uns poucos. Canto contribuye a enerxía contaminante? A enerxía é o factor que contribuye principalmente ao cambio climático e representa o alrededor de 60% do total. As emisións mundiais de gases de efecto invernadeiro. Canto costaría pasar a unha enerxía sostible? Temos que triplicar a inversión anual en infraestructuras en enerxía sostible. Asia e África precisan máis axuda. Que podemos facer para zanxar estes problemas? Aforrar electricidade enchufando os aparatos, incluído o ordenador, nunha regleta e apagados completamente cando non se usen. Tamén podemos ir en bicicleta, camiñar ou utilizar o transporte público para reducir as emisións de carbono. Vamos a presentar o número 15, Día de Ecosistemas Terrestres. Os bosques cubren case o 31% da superficie da Terra, desde o aire que respiramos ata a auga que bebemos e os alimentos que comemos. A degradación do chan afecta directamente case a un 75% dos pobres do mundo. Sabías que os bosques albergan máis do 80% de todas as especies terrestres de animais, plantas e insectos? E que das 8.300 razas de animais, o 8% está extinto e o 22% está en perigo de extinción? Reportar beneficios que aumentarán a resiliencia de as persoas aos efectos do cambio climático. Os bosques e a natureza son tamén importantes para o benestar mental. A recreación costaría entre 70.000 e 160.000 millóns de dólares ao ano. Canto costaría non corrixir o problema? 1. A pérdida de biodiversidade. 2. Os desastres naturais. 3. A deforestación. 4. A pérdida de hábitats. E 5. Emisións de carbono á atmosfera. Que podemos facer? A reciclaxe, comer alimentos producidos a nivel local e de maneira sostible, consumir solamente o que
Precisamos mediante sistemas eficientes de calefacción e refrigeración. Vamos a presentar o obxectivo número 14, vida submarina. Os océanos proporcionan recursos, alimentos e medicinas. Contribúen á eliminación dos defeitos e á contaminación. Son amortiguadores para reducir os danos polas tremendas. Axudan a adaptación ao cambio climático. Ademais, as zonas mariñas protegidas contribúen á redución da pobreza, aumentando as capturas da pesca e os ingresos e a saúde das persoas. Tamén axudan a mellorar a igualdade de xénero, xa que as mulleres realizan gran parte das labores da pesca a pequena escala. Os niveis de residuos nos océanos son cada vez maiores. Destruíronse o 20% dos arrecifes de coral. Se non se adoptan medidas de mitigación, o cambio climático aumentará a costo dos danos cos océanos. O gasto único de 32.000 millóns de dólares e 21.000 millóns de dólares ao ano para gastos recurrentes sería o costo para contar con beneficios a longo prazo. En canto ás zonas de mar aberto e alta mar, a sostenibilidade só pode lograrse cunha maior cooperación internacional para proteger os hábitats vulnerables. Comprar produtos ou consumir alimentos respetuosos. Facer pequenos na nosa vida cotiá, como utilizar o transporte público e desconectar os aparellos electrónicos, aforrar enerxía. Estas medidas reducen a nosa pegada de carbono. Debemos organizar no posible o uso de plástico e organizar actividades de limpeza nas praias. Obxectivo número 1, fin da pobreza. Obxectivo poñer fin á pobreza extrema para 2030. Máis de 700 millóns de persoas siguen vivindo en situacións extremas e ten que loitar para satisfacer as súas necesidades básicas. Actualmente hai 30 millóns de persoas que ten que loitar, que crecen pobres nos países máis ricos. Para poñer fin á pobreza extrema, o coste rondaría os 175 millóns de dólares. E para axudar a promover os dereitos das persoas, os gobernos poden xerar o empleo productivo, acceso a auga potable e mellorar a higiene para reducir os riscos para a saúde. O noso obxectivo é o número 8. Traballo decente e crecemento económico. Promover o crecemento económico sostido, inclusivo e sostible
e o empleo pleno e productivo para todos. A erradicación da pobreza só é posible mediante empleos estables e ben remunerados. A Organización Internacional do Traballo di que moitos e moitas non ten traballo e todos deben de tener traballo decente. Que podemos facer? Ter un empleo decente require invertir en educación e formación para os mozos e mozas. Metas. Que non haxa paro juvenil. Salarios xustos e ben remunerados. Mellorar as condicións laborais.